poden correxir desde o goberno galego, e hai outras moitas que é unha adaptación real da lei de cadena alimentaria e o papel da negociación e igualar esa negociación. Nós hoxe o que trasladábamos a Consellería era fortalecer dúas ferramentas. Unha delas de desarrollar económica e con personal a AICA galega, no sentido de que moitos dos incumprimentos que fai a industria, tal como está a lei, obliga a que sea o gandeiro que denuncia a propia empresa que lle recolle, co cual faina prácticamente operativa e, polo tanto, con a AICA, con medios personales e económicos, poderíamos facer moitas desas actuacións do oficio. Pedíamoslle tamén a posibilidade de ter mediadores que acompañaran a negociación colectiva nas OPEs e pedíamoslle tamén que se legislara para que aquelas industrias que non tuveran sancións graves por incumprimento da cadena alimentaria tuveran máis puntuación á hora de concurrir ás axudas públicas da Xunta. Pero en todo caso somos conscientes de que temos que facer un traballo daqui ao día 1 de abril de convencer ás industrias que esta situación non é mantible, que a solución non pode seguir sendo que cada vez sea máis difícil en Galicia continuar na actividade porque se lles castiga sin base económica nin legal. Se temos a maior parte do leite, temos leite de maior calidade según o laboratorio interprofesional, non ten sentido que podamos ter diferencias de hasta 4 céntimos, que é moito no marxen neto que ten cada explotación. En ese sentido houve receptividade, e, por lo tanto, sí, eu creo que van a continuar nese traballo de reunirse ca industria, de tratar de convencelas de que por esa vía, e non é, eu creo que temos que marcar tempos hasta o 1 de abril, que vai haber novos contratos, e de convencelos a partir do 1 de abril. Nos cambiaremos tamén o paso se non hai solucións e tamén lle pediremos á Conselleira que nos acompañe en outro tipo de medidas se os argumentos razonables non son suficientes.